en Arouca unha casa faría. Que gusto se a poidese facer. No coste non repararía, pois sen nada que se pode ter. Eu teño vos pedreiros e pedra e cal. En esta casa non falta de nada. Somente madeira nova desexaba. A quen me dese, ben yo pagaría. Se podese madeira nova ter, con que labrar unha peta fresquiña, e poder a casa madeirada e tellada, e facela xeitar, e dormir nela de noite e de día. Ai, meus amigos, por Santa María, se madeira nova poidese ter, comezaría esta casa a facer, e cobrila, e descobrila, e remexela con gran placer, e se a abadesa dar-me quixer. Madeira nova, isto lle faría. Don Alfonso López de Vallán quer facerse a casa. Se el pode ter madeira nova. E meus amigos, por Santa María, se madeira nova puidese ter, logo esta casa iría facer, e cobrila, e descobrila, e remexela, se fose mester. Ai, oi, oi, ai, os meus collóns, ai, os meus pedreiros. Don Alfonso López de Vallán quer facerse a casa. Se el pode ter madeira nova. E se me crer, fará o inteligentemente. Despois de ter a madeira, logo a mandará cobrir, co fundamento ben alto, ben pode durar o labor en sí, se o facer. E despois da madeira traer, garde-a ben e faga xacer en lugar que non choiva, que estorcegarse ia e para nada podería servir. E se o labor non quere afrontar, ábrelle co fundamento e fira ben alto e remexa todo canto pode. E logo que co fundamento aberta for, alto e ben remexido, pode labrar tranquilo. E despois de acabar, da madeira non temerá. E quen a vai remexer, antes isto faga, se non pesaralle, pois este é o comezo do labor. E xa que don Alfonso ten tanta intención de facer boa casa, debe comezala así, e ali folgar e xacer todo canto fose mesté. Descobrila e cobrila poderá, e remexela, que todo sofrirá a madeira, e aínda ben lle fará. E don Alfonso todo isto fará, que yo aconsello eu, senón perderá esta casa por mal labrador. Abadés,
Noso Señor vos gradeza se lle prouver, porque vos lembraste de min na ocasión que me era mester, cando cheguei ao voso lugar, que tamén mandastes alí cuidar do voso comendador. Pois morto fora, miña señora, de grande tristeza, en verdade sei, mas vos lembrastes ben de min, e todos me perguntarán se vos saberei eu servir cuando ben vos me soubestes prover de cuanto eu apetecer. Obteñades por iso galardón de Deus, miña señora, se lle prace, porque vos lembraste de min na ocasión que me era mester bastante. O comendador alí chegou, e se el ben non albergou, non foi por voso corazón. Deus de por iso galardón por min, que eu non poderei, porque vos lembraste de min cando a voso lugar cheguei. Pois xa de amor e de prazer non pudestes vos máis facer ao comendador. Nin 10, nin 20, nin 30, 100 veces máis obteñades de min, miña señora, pois non